O parcial da segunda metade de 66-18 máis 44 establece o récord histórico na Liga ACB. A mellor marca era de máis 43 e estaba en posesión do Baskonia. É o terceiro equipo que consegue doblar o seu rival. Antes o fixeran o Barcelona e o Unicaja, este en dúas ocasións. Os 52 puntos de diferenza convirten a de onte na vitoria máis ampla na historia do conxunto obradoirista. O de onte é xa o oitavo triunfo máis amplo nos 32 anos de historia da Liga ACB. A mellor marca está en posesión do Barcelona con máis 59. Obradoiro entra nun club selecto de 5 equipos que gañan por máis de 52 puntos. Con el están o Barcelona, o Real Madrid, o Juventud e o Unicaja. 152 puntos de valoración acadados onte son a mellor marca do Río Natura Mombús na súa historia, deixando moi atrás os 124 que tiñe. Neste apartado destacou Pavel Kumpra con 20 puntos. O checo viviu unha semana moi complicada, o que convertiu o partido de onte en moi especial para él. Nunca se debe decir lo que hablan los capitanes antes del partido, pero hoy voy a hacer una excepción. Yo le he dicho que, chicos, no voy a hablar mucho, voy a poner mucha energía en la pista y vosotros me vais a seguir y vamos a ganar seguro. Y aquí lo tienes.